Pois estamos de novo con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a María Gómez, xerente de Engrobes Engrobes, que é unha asociación de empresarios de bens e servicios que aglutina a que, María, moi boa noite, benvida. Hola, boa noite, que tal? Que aglutina Engrobes e que sectores aglutina, cantos socios ten, bueno, como está un pouquiño a asociación? Pois nada, Engrobes é unha asociación de empresarios, como di o nombre, grovenses, de bens e servicios, e en realidade aglutinamos todos os sectores. Actualmente contamos con 146 socios e pois temos un poquinho de todo, ou, por sorte, moito de todo. E fundamentalmente, pois, empresas, autónomos, pequenas empresas, que son do sector pois eso, comercial, do sector turístico, temos industria, hai servicios, o sea, un pouquiño de todo. Claro. O que nacemos fai moitos anos e pois, o que se fai é traballar polo ben de todos, polo ben da vila en Claro, e, lóxicamente, son todas empresas familiares. Sí. Son todas empresas pequenas, a maioría de xente do Grove, veciños do Grove, que dinamizan, así axudan a dinamizar a economía e a facer e a poñer paisaxe no centro, no comercio, vamos, no centro da vila, non? Non só a dar servicios no resto, sino tamén a dar paisaxe, non? Sí, un pouquiño de todo, é o que falamos, é a nosa misión, o obxectivo principal da asociación é promocionar, dinamizar, traballar para todos os sectores, para todas as empresas, aínda que a prioridade sempre, por suposto, son os socios, porque son os que están ao noso carón, os que nos apoian, os que pagan a cuota, e se intenta, pois eso, beneficiar ou traballar para e por eles, non? Como se suele decir. Pero tamén é verdad que somos unha entidade que traballa pola vila. Se faz promoción pois, do sector turístico, se faz promoción do sector comercial, pois faz promoción de todas as empresas e da economía local. Somos unha entidade sin ánimo de lucro e pois o que facemos é traballar pois eso, para mellorar, para intentar axudar a todos e pois, para que a nosa vila pois vaya continuando ou mellorando, que iso é o que se intenta. Engrobes é unha asociación, bueno, xa coa súa historia, representada nos órganos oficiales da Confederación Empresarial de Empresarios da Provincia de Pontevedra, etcétera, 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 non? Que balance poderíamos facer o señora Gómez do ano 24, como foi para Engrobes e para os asociados? Pois temos que decir que a verdad foi moi satisfactorio. É verdad que se traballa moito, porque ao final o ter que traballar para todos os sectores significa pois dinamizar e promocionar un pouco de todo. Entonces temos que facer moitas accións e, sobre todo, pois ter moitas reunións, estar en moitas entidades supramunicipales, o que significa é que pois, necesita moito tempo. E, bueno, pois nada, facémolo como podemos, entre a directiva e eu, a xerente, pois traballamos día a día e temos que decir que estamos satisfeitos. E a verdade é que o ano pasado, pois como sempre temos un proxecto xeral para o comercio, porque temos un apoio da Xunta de Galicia con respecto aos centros comerciais abertos e entonces o que se pretende, sobre todo nas épocas que non son, digamos, tan fortes a nivel turístico, pois facer campañas, sorteos, dinamizar actividades na rúa, pois eso, pois o que falamos desde Nadal, ata namorados, Día do Pai, da Nai, actividades relacionadas coa volta ao cole, feiras de oportunidades, todo o que o comercio un pouco necesita para mover, digamos, a economía na parte comercial e na parte de servicios. En canto ao sector turístico, pois tamén fixemos moitísimas campañas, estivemos xa o ano pasado en Fitur apoiando a todas as administracións que igualmente colaboran con nós, e logo pois, promocionando o Grove, que en realidad o que necesitamos, sobre todo nesas épocas,
nas que non ven tanto visitante, non? Pois eso, inverno, antes de Semana Santa, despois do verán, bueno, temos a sorte de ter a Festa do Marisco, entón tamén facemos accións aí, e logo a posteriori, digamos que a parte das xornadas máis forte que facemos gastronómicas é a das xornadas da Centola. Claro, estamos falando de novembro e decembro, esa época para o turismo, incluso para o comercio, é difícil, entonces unha acción que promocione, que dinamice, invertindo moito en publicidade, destacando un produto, traballando para os establecementos que participan, facendo presentacións fora do Grove, bueno, non fora do Grove, incluso fora de Galicia, chamando a atención de, pues, digamos, administracións, compañeiros, medios de comunicación, expertos gastronómicos, un poquinho de todo para que falen de nós. É que nós o que queremos é que falen de nós. Mellor ben, pero que falen e que veñan a visitarnos. E ese é un pouco o noso traballo. E, bueno, vámoslo conseguindo, traballando moito, pero vamos conseguindo ter, pues, un nombre despois de tantos anos, un apoio, unha forza e o que se pretende é seguir traballando nese camiño. Cales serían os atractivos máis importantes que ten o Grove? Playas, sol, segundas residencias, bueno, todo isto, pero logo hai un paisaxe, que é unha maravilla, pero a segunda motivación dos turistas que veñen a Galicia, que é a gastronomía, o Grove aí destaca, non? Claro. E destaca non só na oferta, sino tamén en restaurantes, en cociña e, digamos que no atractivo e nas xornadas que ao longo de anos se fan sobre produtos, a maioría que son do Grove, non? Ou que son da zona do Grove, do quilómetro cero, como se chama agora, non? Sí, a ver, temos moita definitiva. sorte, como digo eu sempre que facemos algunha acción, e gracias a vos, tamén os medios que nos apoiades, e a xente que ven e que acude, pois nos di, jolín, e que claro, a Centola, e que claro, o marisco do Grove, pois temos moita sorte, porque bueno, pois estamos na ría da Arousa, somos unha península, e aparte de todo eso, pois tamén somos afortunados porque o que falabas antes, temos praia, temos unhas vistas espectaculares, estamos totalmente rodeados de costa, salvo polo istmo, e, bueno, temos moita sorte co que temos, pero tamén é verdad que temos que seguir traballando. A gastronomía, o produto é moi importante, pero, bueno, os nosos empresarios traballan día a día para mellorar e para ofrecer xa non só o mellor produto, sino calidade, confianza, e, bueno, tamén somos xentes, creo que somos abertos e acolledores e, pois, con todo esforzo intentamos que todo o mundo sinta satisfacción ao vir ao Grove e disfrutar de todo o que podemos ofrecer. Non son bons tempos para o comercio local, pero dende ese punto de vista a política municipal é de unha deza mellor, ten todavía moito que mellorar, debe de mellorar moito, debe de axudar, debe de facilitar zonas de aparcamento, facilitar mobilidade, debe de facer máis por que, en definitiva, o que move a cidade, o que move os povos sempre é o comercio? Sí, a ver, nos é verdad que o comercio local está pasando en todas as zonas, non só no Grove, un momento complicado. E tamén é verdad que co apoio da Xunta nos intentamos facer pois todo o que se poida. É verdad que temos a disposición dos comerciantes e en xeral dos empresarios pois asesoramento, asistencia, campañas, promoción, publicidade, pero é difícil. E con respecto que comentabas da administración local, bueno, das administracións en xeral, temos que decir que o apoio é fundamental, porque necesitamos entre todos axudar no que se poida. E bueno, é verdad que as competencias directas en comercio pois son da Xunta, pero tamén é verdad que o comercio é vila. O comercio é vila, igual que o resto das empresas, e sin el pois non somos vila e non somos nadie. Entonces as entidades locales, o Concello, pois tamén debe apoiar, axudar e buscar, que non o que decimos sempre, nos ofrecémonos a todo o mundo porque nos necesitamos deles, pero creemos que eles tamén necesitan de nós, porque nos estamos
digamos, a pé de calle, día a día, con todos os empresarios. Pero xa non se trata na maioría dos casos non se trata de axudas directas á asociación de comerciantes ou aos comerciantes. Se trata de favorecer o dinamismo, non? E con eso, pois, con eventos, con zonas de aparcamento, con facilitar a mobilidade dentro da cidade, etc, non? Sí, mellorar en todo o que se necesita, verdad que o Grove, pois hai épocas nas que ven moita xente, por sorte, pero pois o inverno é moi duro. E é verdad tamén que nesas épocas é onde encontramos pois moitas máis deficiencias, non? Porque ti no inverno pois vas á zona do centro, os que vivimos en San Vicente, na Toxa ou nas aforas do que é o centro, precisamos ir en coche, sí ou sí, a traballar, a comprar, a comer, a pasear, moitas veces, se queremos ir ao centro, pois temos que ir sempre no coche. E, bueno, no inverno non temos tanto problema, pero é verdad que no verán, na Festa do Marisco, hai momentos puntuais que é moi complicado, e aínda sendo de fora, tes que levar o coche e non nos importa camiñar, porque moitas veces din, bueno, é que somos moi cómodos, eso tamén pasa, pero outras veces é necesidade, e a mí non me importa aparcar en Terra de Porto e ir camiñando. Pero, bueno, a veces chove, a veces hai outros, tes moita presa, e, bueno, sí, hai que buscar solucións. E nós sempre nos ofrecemos, sempre decimos, a asociación quere que contedes con nós, que nos reunamos, que nos xuntemos, nós non só nos queixamos, sino que nos ofrecemos para axudar en todo o que se poida. A veces é o que distí, non son axudas económicas, sino unha colaboración constante, unhas reunións, as mesas locales tamén están para atendernos, entre todos, pois, intentar que as cousas melloren. É difícil en algúns casos, porque xa che digo, nós, co apoio que temos, intentamos facer un pouquiño de todo, e eu creo que os nosos socios están contentos e saben que en Groves fai moitas cousas, porque a min mo din pola calle, facedes moito, pero a veces é verdad que se tuéramos un poquinho máis de colaboración en algunhas cousas, pois poderíamos conseguir algo máis. Bueno, se lle parece, señora Gómez, empezamos. Que balance fai hoxe da asistencia a Fitur promocionando a Festa da Centola e levando o produto, claro, porque senón que é a mellor campaña que... Sí, bueno, é que o que comentábamos antes, o ano pasado estuvemos pois apoiando, sentíndonos apoiados de todas as accións, pero bueno, este ano non sei como dicilo, pero tuvimos a gran sorte, porque é verdad, porque é moi difícil estar, é moi difícil conseguir un espazo e bueno, nos pedímolo con moito tempo e é verdad que tamén o produto merece a pena. A centola do Grove é unha pasada, porque, bueno, non lo sabemos, pero sei que a xente tamén aprecia. E alá que nos fomos co produto do Grove, coa centola, e cederonos un pequeno espacio, e a verdad que pudemos facer unha mini presentación da Festa da Centola. Puxemos un vídeo, pois un poquinho explicando todo o que o Grove pode ofrecer e sobre todo, pois, imaxes fantásticas e maravillosas do centolo, e logo unha pequena degustación, porque non se pode ser moi excesivo, pero si hai que dar así un carameliño para que a xente poida decir, isto está moi bo, hai que ir alá. E, bueno, foi moi satisfactorio, a verdad, estuvemos moi contentos, veio moita xente, máis sitio houbera, non podía ir todo o mundo, tiñamos que seleccionar pois un pouco que nos interesaba, que era pois a promoción. Había moitas actividades dentro do stand de Fitur da Xunta de Galicia. Sí, proveu da man comunidade, apoiaron-nos os que estaban ali, é verdad que hai moitas cousas, é moi difícil, veu o presidente da Deputación, estuvo o alcalde con nós, incluso alcaldes de outros concellos do Salnés, porque ao final, bueno, pois entre todos podemos axudar. Todo é comarca. A xente que chega ao Grove antes ten que pasar por outros sitios. Claro. E cando marcha ten que pasar por outros sitios. Sí, e ao final... E veñan ao Grove, ou veñan a Sanxenxo, ou veñan a Santiago, ou veñan a Ribadumia, Que duda cabe, cada un ofrece as súas cousas, pero somos unha comarca maravillosa e, bueno, nos apoiamos mutuamente. A verdad que o que falábamos, moi contentos e este ano en Fitur de ter a sorte de poder estar ali, de presentar a Festa da Centola. E esperando que sexa en outono ou novembro, que sexa unha gran festa, non? Sí, esperamos, a ver, vamos graniño a graniño, porque é verdad que temos que decir que a Festa do Marisco leva moitos máis anos e un produto, a centola, que non pode estar polas vedas.
E, bueno, pois creouse esta mini festa, que é verdad que non podemos facer a mesma inversión. Unha asociación é pequeniña, ainda que teñamos o apoio das administracións para levála a cabo e tirar para adiante. A Festa do Marisco leva moitos anos e, bueno, hai moita variedade, entonces pois xa está moi, digamos, é moi conocida. A centola, pois tamén é moi conocida e se degusta, pero claro, vamos graniño a graniño, pouquiño a pouquiño, conseguindo cada vez un pouquiño máis para que a xente veña ali. Bueno, señora Gómez, temos que ser un pouquiño máis breves, porque senón isto vai ser... Empezamos con campañas deste ano, empezábamos con Fitur, e logo pois ven o día de San Valentín, ven o día do Pai, vai vir o día da Nai. Que campañas, cales van a... Donde se vai a centrar en Grobes nas campañas deste ano 25? Sí, a ver, aínda que nos traballamos por e para todos... Bueno, e acaban de rematar as gastronómicas do Mexillón, claro, que tamén quero que me faga balance, que tal foi, non? Era o que quería decir, aínda que nos traballamos por e para todos, pois claro, temos que diferenciar porque aínda que é verdad que a simbiose é importante, pois nada, traballamos por un lado facendo campañas de comercio, como falábamos, pois incentivando nas fechas específicas, pois digamos, Día da Nai, Día do Pai, que é o que pretendemos seguir facendo e o que estamos facendo. Agora, pois estamos preparando o Día da Nai, acabamos de facer o Día do Pai. Despois, pois facemos unha acción en comercio tamén antes do verán, chamase Come, Merca, Ama, o Grove, sabes, identificando unha película que puxemos ese nombre así para que houbera así esa gracia, e un pouco o significado da simbiose, non? Turismo, hostelería, comercio, o Grove en sí, hai que amalo e hai que disfrutalo. E aí, pois, xusto antes en xuño, e logo xa no verán, bueno, pois temos a suerte de que traballan e xa pasamos a setembro xa preparando a volta ao cole, as accións da Festa do Marisco, tanto de comercio como de gastronomía, e logo xa a campaña de Nadal. Eso normalmente é o que solemos facer, algunha feira de oportunidades, algunha actuación e actividade nas rúas para animalas, porque é verdad que o que falamos, as simbioses de comercio con turismo é fundamental, hai que animar as rúas como sea, e pois, tamén é parte da nosa misión. E por outro lado, campañas de turismo, que van sobre todo enfocadas na nosa gastronomía, porque é verdad que temos que presumir dela, e entonces elegimos diferentes produtos, comezamos con algo diferente que non temos habitual ali no Grove en febreiro cunhas pequenas xornadas de caza para ter algún plato con este tipo de produto. Seguimos coas xornadas do Mexilón, aproveitando que estaba nunha época fantástica e moi boa. Foron xa máis días, foron 10 días, e participaron máis establecementos, e, bueno, intentaremos continuar despois de Semana Santa con algunha acción deste tipo, hasta despois xa na Festa do Marisco, que xa nos centramos un poquinho máis no que vimos facendo nos últimos anos, que son produtos menos conocidos no mar, que promocionamos coa cociña do mar na Festa do Marisco, e despois coa Festa da Centola. E no medio, bueno, pois todo que é o traballo continuo, reunións, cursos de formación... Me gustaría que falara dos cursos de formación, porque coas administracións xa dixo que buscaban, lóxicamente, apoios, convenios, etc., vale? Buscar o beneficio para todos e tal, e en formación, que ofrecen, que servicios dan para os empregados, para os asociados, etc. O que falamos, o estar en moitas entidades supramunicipales, pois podemos conseguir moitísima formación para o empresariado e para os seus empleados. Formación gratuita, que eso é difícil. As administracións e as entidades ofrecen, ademais, formación específica. Nos a través da Diputación, a través da Xunta, a través de outras entidades, pois eso, como de carácter autonómico, a propia CEP, a Confederación de Empresarios, o GALP. Hai moitísimas opciones que nos pasan a nós, evidentemente, porque somos os asociados, e nos trasladamos aos nosos socios. Hai moitísimo de digitalización hoxe en día, hai que adaptarse, hai que estar coas novas tecnoloxías porque non nos queda outra. E entonces nos trasladamos toda esa información porque cada un, dependendo do seu horario,
horario, pode facer unha cousa ou outra. E logo, aparte, nós tamén formamos tanto a comerciantes como a hosteleiros e empresarios en xeral que o precisen no curso de manipulador de alimentos, porque temos homologada a nosa pequena aula para este tipo de... para darlle servicios aos empresarios. E máis, vamos a facer máis cousas, porque a través da CEP podemos facer algún tipo de curso de prevención de riscos, algo que é necesario e obligatorio para todos os empresarios. E a maiores, pois intentaremos, estamos este ano facendo algo de formación para comerciantes e hosteleiros que queiran, socios, por suposto, gratuita, eso xa vai correr por parte da propia asociación, e sobre todo eso, con redes sociales, porque fixemos unha enquisa e sobre todo, pois, os pequenos empresarios pois queren mellorar un pouco no manexo das redes. Sabemos que temos que estar, sabemos que a digitalización é fundamental e un medio de publicidade que está nas nosas mans. Entón, queremos facer unha formación sencilla para que eles melloren na súa venta. E, bueno, pois un pouquiño eso que temos previsto facer ao largo deste ano e, como sempre, pois intentar mellorar e conseguir cousas para os nosos socios e para a nosa vila. Claro, porque eso é para todos e para o resto da comunidade, da mancomunidade dos Salnes e o resto de Galicia. Claro. Pasado mañán, hoxe é martes, o xoves teñen Asamblea Xeral. Que van a tratar nesta Asamblea? Bueno, a ver, temos a Asamblea Xeral Ordinaria e este ano pois o que toca é sobre todo dar conta da memoria de actividades, de todo o que facemos, pois isto hoxe, aínda que é difícil, é un pequeno resumo, é o que temos que tamén trasladar ali, pois con un poquinho algunhas fotos para que vexan pois os éxitos que conseguimos, polo menos de público e de publicidade, e logo as contas, dar contas de como está a asociación, que temos que decir outra vez que pois estamos ben, digamos, ben gestionados. Exacto, ahora mismo, a ver, a asociación pasou momentos malos, como todas, non? Levamos 40, eu menos, bastante menos, pero levan 40 anos traballando, entonces esas cousas notanse, e agora, pois, temos a sorte de estar ben, está saneada, o que se consigue utilízase para a promoción e para traballar e axudarnos todos, e, bueno, pois sigo eu traballando aí, quero dicir que temos personal, hai, bueno, unha serie de gastos fijos que hai que pagar, pero pois tamén traballamos sempre para conseguir financiación e poder seguir traballando. Entonces, pois eso é un poquinho o que vamos a explicar e, como sempre, animar a que nos axuden, porque sempre nas asambleas o que facemos é a directiva está aberta, algunha xente, pois, quere ir deixando, non é que nos queren abandonar, nos queren seguir axudando, pero é verdad que ten que vir Sabia Nova, xa van empezando a meterse, digamos, outros empresarios que non estaban antes, e sempre buscamos algún apoio. Os fillos, as novas Claro, xeracións. a xente nova, a xente que ven con forza tamén. Eso é importantísimo nas empresas e nos comercios. Que se incorpore xente nova, que haxa continuidade, porque senón cantos hoteles están dicindo ahora que se venden porque ou se traspasan. Relevo generacional. Claro. Que ahora tamén hai axudas incluso para eso. Claro, pero que é un problema para Galicia. Sí, que nos pasa non eso. solo, o problema non o ten solo o emprendedor ou o empresario que ten que pechar ou que quere pechar ou que non pode continuar, é un problema para todos. Porque hai un servicio que non, hai un servicio, sea un hotel, sea calquer outro negocio, non? Sí, e entonces eso é importantísimo. E, bueno, que tamén é un momento para que vos xuntedes todos e que vayan e que pregunten, non? Ou que propoñan. Claro, sí, que esa é un pouco a idea, a verdad que a veces, pois eso, como tes que explicar as contas e tal, pois temos que resumir, porque senón é imposible o que falamos, non? Empezamos a falar e non acabamos. Bueno, e o asociacionismo no Grove, hai unha rama que empeza ou que se vai a presentar, ou que se presenta creo que esta mañán, que é a Prometur, que sería unha nova asociación dedicada ou con obxectivos solo para promocionar o turismo. Vostedes levan turismo. Isto son... que pode dicir desta nova asociación? Sempre o bo que eu entendo é que todos xuntos máis fortes, non? Sí, bueno, eso eu non podo dicir moito máis que esa era a idea
fai uns anos, pois concretamente a partir do 2013, no Grove había 3 asociacións, había máis, pero digo que en relación co empresariado e co turismo estaba o Centro de Iniciativas Turísticas, CIT, a Asociación de Hostelería e en Groves a Asociación de Empresarios que leva moitos anos e que ten un centro comercial aberto, non? Pois eu non estaba en daquela, pero cando empecé a finais de 2016 acababan de acordar a unión das 3 entidades, pero por consello das administracións, por os propios, digamos, socios, porque ao final había algúns que estaban en 3, pagando cuotas, e despois, porque é moi difícil, eu quero incidir moito, é unha entidade sin ánimo de lucro, en Groves as asociacións en xeral, pois non traballan para ganar cartos, traballan para conseguir cartos e invertilos para mellorar. A directiva ten que estar utilizando o seu tempo, sin ganar, claro, evidentemente. Entonces é moi complicado, é moi difícil porque non hai tempo e nadie quere ter responsabilidades, temos que traballar e din, bueno, pago a cuota, pero non podo ir ás reunións, non podo axudar, e iso é o difícil. E entonces o que pretenderon nesa época foi xuntos somos máis fortes. E todos decían, así podedes conseguir máis cousas. Claro. E entonces decidiron integrarse en Groves porque o ter o centro comercial aberto, pois tiñan un xerente desde sempre. Non era eu nese momento, pero eran outros compañeiros. E entonces, para tramitar as cousas, ter unha persona que traballe é moito máis fácil. Entonces decían, nosotras non tiñan, e mira, xuntámonos todos aí, e as directivas tamén se incorporan e van cada un axudando o xerente ou a xerente a facer o seu traballo. E iso foi o que me comentaron que se acordou naquelas asambleas. E a partir de aí, bueno, pois foronse introducindo moi pouquiño a pouco, é verdad que a xente cando deixa de estar nun sitio e deixa de pagar, despois ter que pagar en outro, a veces costa. Pero sí, pouquiño a pouco foron meténdose, algúns socios máis, claro, nos tiñamos de todo, pero como había unha asociación de hostelería e de un CIT, era difícil ter toda a hostelería con nos. Entonces empezaron a meterse e bueno, como sempre, hai xente que está de acordo, outra xente que non, e bueno, sí, é verdad que agora hai unha asociación para a promoción do turismo meco, e bueno, creo que a presentación mañán. Bueno, a ver que nos contan. É verdad que tamén temos que decir que algúns, bastantes socios nosos tamén se están metendo, non deixan de ser socios de Groves. Temos información por eles que nos din é diferente, van a centrarse máis en facer eventos, vos tenes máis representatividade, vos estades na negociación dos convenios, vos estades representándonos nas administracións, nas entidades. Sí, pero bueno, é verdad que aínda que en un principio me están contando que unha cuota simbólica, o que se pretendía non se conseguiu, non? Porque se pretendíamos estar todos unidos e agora se crean entidades diferenciales, pois volvémonos a separar e vamos a ter que negociar por separado, conseguir subvencións e axudas, cada unha as súas, e o que hai é o que hai. Entonces, bueno, pois a ver que sale de aí, oxalá pois vaya todo que sea positivo para a vila, vaya a ser aplaudido pola asociación. Pero bueno, estamos así expectantes para que nos conten un pouco, pois, realmente cal é a función. Queda claro, señora Gómez, chegamos ao final deste camiño, desta campaña, pero ten o último minuto para decir o que vostede queira como resume ou de algo que eu non lle preguntín e a vostede lle gustaría contarlo aos socios e aos veciños de Grove ou das comarcas ou das rías de Barbanza, Murosnoia, Arousa e Pontevedra. Bueno, simplemente decir que a Asociación de Empresarios do Grove vai a seguir traballando como ata agora, vai a seguir facendo todo o que este nas súas mans para axudar, promocionar, dinamizar
en resumen, pois, para conseguir que a nosa vila siga estando pois onde está, e se podemos conseguir algo máis e mellorar, pois seguiremos traballando, e que pois, como sempre necesitamos axuda e todos os apoios son vos, e quen queira vir e axudar e botar unha man, benvido será, pero bueno, nos vamos a seguir na nosa liña e intentando seguir traballando, porque traballar é o que se necesita para conseguir algo. Pois que consigan todos esos éxitos e máis durante este ano e logo imos falando. Foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima ocasión, moitos éxitos e moi boa noite. Moitísimas gracias, igualmente. Nos vamos a publicidade, amandos dos patrocinadores. Volvemos en un instantiño e recibimos a Ángel Rodríguez, portavoz do PP no Concello de Padrón, e analizamos a política municipal dende o punto de vista, lóxicamente, do Partido Popular neste Concello. Non o perdan, dentro de instantillo estamos.